boas tardes, son Javier Roy, máis conocido na Pontenova como Taracho. Estamos ás portas da aula de interpretación da pesca da Pontenova. Estou esperando por un gran amigo meu, gran amigo da Pontenova, para que me explique ciertas cousas aquí do museo, porque eu ainda non as entendo ben, entón ele é un experto nesto, así que non hai de mellor que a Fernando Cobo para que me explique estas cousas. Home, Fernandín, como estamos? Todo ben? Como vai ese museo? Estaba te esperando para que me expliques alguna cousa que se me explicou xente experta, pero que non aquí ningún. Bueno, vamos a ver que o que hai aí tamén para ver se nos gusta. Veña. Mira, Fernando, que che parece? Estes 4 carretes que temos aquí son unha auténtica maravilla. Algunos son do ano 1900, valorados en, sin exagerar nada, en 1000 euros. Caramba. Ou por aí, máis ou menos. Non, estes hai un mercado aí dos países do este de Europa, hai xente moi boa aquí que os restaura. Mercan salir, pero estamos aquí. O que non sei é que madeira será. Ti sabes de que madeira é esta feita? Non sei que madeira é, pero a madeira que non abre e a madeira que aguanta moi ben a aguanta humedade. o calor e aguanta o frío. Entón, a madeira é impresionante tamén. Porque pois isto garda a humedade aquí e non empodrece, entón ten que estudiar. De feito, hace cuenta que ten 120 anos. Isto é a tecnoloxía. Pescar con isto daquela... Da boa. Tela. Sí. Mira, que ainda ten o sistema do freno e todo. O sistema moderno xa o copiou. Claro, é que isto é a base de todo. Ao final o que facían era un depósito para ter o fío. Tipo de carraca, tipo de freno. Un tipo de freno e despois traballar todo o tempo coas mans, non? Eu penso que naquela canal había moitos peixes. Había máis carga, iso tamén. Iso tamén está.
Nacho, eu sei que fixo esta sacadeira. Está feita a man, Esta vida ten mérito. Esta ten moito mérito, isto dun artesán de aí do Morrazo, de Julio. Fai poucas, tamén é verdad, pero as que fai, sabes que resultado, cousa máis chula. Esa Feita a man. Moi ben, é unha auténtica obra de arte. Sí, a verdad que sí. Vou ensinar eu tamén A ver, que tes aí? esta obra que tamén son outros materiales Isto que é volátil para as destas. pero mal pensado. Isto regalaronme ao generalísimo dictador hai moitos anos que viña pescar aquí a Pontenova e creo que regalaron os lazos que tiña así a de pronto. Si lo vamos a ver. E levábase ben, entonces isto é un prodigio tamén de la ingeniería. Mira, ti, el amigo gancho, Era un gancho para levar aquí colgado aquí Claro, fregarlo. polos que acompañaban a Franco Por supuesto. Cuidado, isto non se ve. Este é unha solla, este é unha peza única, non? É como terminou o día. Estive aquí porque un dos gancheiros que precisamente lle regalou este gancho, pois era aquí da Pontenova, como viu que o mellor sitio onde podía estar ese gancho, que era aquí no Museo da Pesca, da interpretación da pesca, aquí en Pois sí, a verdad que auténtica joya. este é o sitio apropiado, sí, señor. Mira, Fernando, que te parecen estos carretes? Hombre, estes son ten solera, non? Esta vitrina, aquí hai carretes dos mellores pescadores de Galicia. Hai carretes de Luis Moirón, que se nos deixou fai 2 anos, un gran pescador, un mítico do Leo. Hai carretes de Joaquín España, que tamén nos deixou o seu legado. Bueno, pouco a pouco vai seguir completando con máis carretes de xente que nos vai donando. De feito, esta vitrina xa se nos queda pequena, xa temos outra xa aí ao lado para seguir rellenando, porque a xente implícase no proxecto. Sí, claro. É unha vitrina máis chea de recordos, non? Mira, este é un Segarra, este... Nos que xa temos unha idade... Eu non me acordo, prácticamente. De pescar con el non, pero seguro que teu pai tiña un. Meu pai tiña un, de pescar con el non. Claro, pero eu tampouco, xa empezara cos... un pouquinho tarde. Cos Michel, pero este foi un carrete no seu tempo de fabricación española foi un carrete que rompeu moldes, un carrete, claro, que hoxe que pescas nisto. Foi que a tecnología que temos hoy, isto é impensable. Aquí ves o que avanzou a técnica e a pesca, non só na metalidade da pesca, sino tamén nos treveres, non? Na funcionalidade. Claro, nos treveres. Pescando durante todo o día, unha caña daqueles... Había que ter muñeca. Había que ter muñeca, había que ter fuerza. Había que ter pulso. Como a Pepe Casal. De feito, temos algún carrete aquí tamén de Pepe Casal. Sí, señor. Cada información con ela, bueno... É pegar como aquelas fitas que había naquela época. Aí era onde empezou o deporte.
Mira, Fernando, temos aquí outra auténtica pasada de caña de bambú. Unha caña do ano 1900 tamén, parecida así a mesma época dos carretes. Esta é unha caña de cucharilla, que ten un valor no mercado que ni te imaginas. Isto ten máis de 100 anos, non? Prova. Bueno, porque esta caña ten truco. Esta é de... Caña de esta cucharilla. para esta non vale. Unha caña dura. Ai, pero sabes o truco. Sí. Sabes o truco que Xa ten. feixo xa. Claro, ti o que faz é cambias de aquí a punteira, Te cambias xa. cambias de ti a punteira por outra así vai a mellor e aquí das a volta ao carrete e xa tes de cola de rata, non? Exatamente. A punteira máis larga, Unha caña de cucharilla. unha de cucharilla, un carrete de bobina. Invírtela e Invírtela. unha caña de mosca. Sí, señor. Pois mira, isto xa non é o tempo que nas veces hai moitas. É a idea, o diseño da... Seguimos falando de tecnología dos anos 1900. Exactamente. Mira, tío. Pois sí, señor, é outra das pezas singulares que tedes aquí no museo. Mira, Fernando, a caña pareceuche espectacular, o vas con doble punteira, que Sí. non cho dixen antes, por se rompía unha punteira, tiña Ten outra. máis de reposto. Que te parece a funda? A funda- A caixa de madeira e a funda, realmente, É unha maravilla. Aquí viña un kit completo de pesca. feito do a mão. As moscas, os baixos, a funda para a cana, Incluso os compartimentiños para as moscas. As moscas. Realmente é unha maravilla esta Espectacular. peza, sí, señor. Xa vexo, Fernando, que tes bon gusto para as cañas. Escolliche, das moitas que temos aquí, escolliche unha caña de un artesán do Cabrel, que foi a última que nos fixo e que nos la donou antes de fallecer, por desgracia. É unha caña ao tiento que ves que Unha caña de bambú. Que pasaba, sí. Pois dai o nome de caña. Caña de É unha bambú. cara porque é feita con unha cana. Estas para o tiento estivan con o fío fixo. Estaban ao tiento, tal non tiñan carrete. Estaban directamente, pasaban o fío directamente ao saltón moitas veces, ou mesmo a miñoca. Normalmente era para eso, non? Ou unha mosca como... Ou con unha mosca feita así floreando na superficie da auga. Bueno, Fernando, vexo que estás vendo creacións de un truito de ouro da Ponte Nova tamén, igual que a ti. Aquí na Ponte Nova sabemos a xente que é boa, a xente que é boa distinguimos unha truita de ouro. Estas son creacións de Vicente Longo e ves que isto é unha auténtica pasada. Eu, se as vexo por aí, pois collería matar as moscas e vería, porque realmente é impresionante Son o realismo que teñen. Si, eu coñezo a Vicente e máis teño imitacións feitas por el, realistas como estas, son sorprendentes. Eu como zoólogo, con formación en entomoloxía, ademais, Estaba dicindo un entendido. quero abrallalo, porque é que outras veces ves fallos importantes de onde salen as patas e doctoras ou este home Eu digo, é dunha como precisión se pode crear? extraordinaria. Claro, isto non é para pescar. Tan real. Isto é un alarde De genialidade. de genialidade, de habilidade, pero que non vale para pescar. Non para pescar, pois é suficiente como calquera outra imitación un pouco máis tosca, máis burda. Eu non entendo moito que isto está ao alcance de moi poucos. Sí, moi pouca xente ten esta habilidade Parece que está considerado un dos mellores montadores do para mundo. facer estas creacións. Realmente son impresionantes.
Neste departamento da vitrina pois temos ya en exposición pois artesán da pesca. Foron truita de ouro fai uns cuantos anos aquí na Ponte Nova, na festa da truita. E bueno, xa ves que chamas artesanos da pesca porque son uns auténticos genios. Sí, sí. Aquí tes moscas, tes rapalas, tes realmente todo, tes a truita de ouro que lles demos. Ya nas deixaron aquí na Ponte Nova como muestra de agradecimiento, démoslla deixaron outra vez, e xa ves que auténtica maravilla de montajes temos aquí, de moscas, de un poquinho de todo. Sí, sí, ademais eu conozco ben a moitos deles. Óscar Galloso, José Seixas, bueno, non vou nombrar moitos porque... Sí, teñen unha capacidade de observación que aí queda reflectida nas súas imitacións, non? Dos saltóns, camaróns, escarabellos, hai un pouco de todo. Bueno, Fer, que che pareceu logo o noso coqueto museo? Moi ben, moi ben. Hai moito aquí, moitas pezas interesantes, pero tamén queda de moito por medrar. Sí, bueno, estamos intentando ver cousas importantes e que a xente que nos siga donando... Cousas que teñen que estar aquí porque... Porque sempre van ser da xente que non as done. Claro. Unha vez que queiran recuperar... Están cedidas, claro. Pero sería moi importante porque é unha atracción moi interesante para Ponte Nova. Que queiras que non, venga xente a oficina de turismo, suba arriba, claro. Isto... Poucas cosas hai como... A xente fala, incluso ven en colegios, así de vez en claro. na época de colegios. Claro. E, bueno, creemos que é unha actividade importante que lle dá prestigio a Ponte Nova. Pois sí. Vamos tomar un viño logo? Vamos tomar un viño. Bueno, vamos tomar logo ese viño e vamos ver tamén a gastronomía do pueblo, que tamén é moi importante. Vamos.